Un proxecto pensado coa xente, feito da man da veciñanza e que pretende dar resposta a todas as demandas. Así resume a candidata do BNG á Alcaldía de Poio as liñas xerais do seu programa. Un programa claro, conciso, directo e pensado para dar respostas ás necesidades das veciñas e dos veciños do noso concello. A mellora de espazos rurais e urbanos, máis infraestruturas viarias, máis dinamismo económico, deportivo e cultural, máis proximidade e o desenvolvemento da zona de equipamentos da canteira da Graña son as 5 ideas clave dos nacionalistas. A nova zona de equipamentos, que ademais é un feito real, porque durante este mandato, grazas á xestión económica do Concello, pudemos mercar os terreos da canteira da Graña, uns terreos que teñen unha extensión de 39.000 metros cuadrados, o cal nos vai a permitir poder acoller infraestructuras estratégicas para o crecemento de Poio. Esta contorna acollerá o futuro Centro de Saúde de Poio, que permitirá a liberación de anafáns. Para estas instalacións, os nacionalistas plantexan convertelas nun centro de día. Nesta zona da canteira da Graña, Caldas aposta tamén por construir un auditorio con novos espazos de aparcadoiro e zonas verdes e un pabillón de deportes. Unha infraestructura que dé resposta ás alturas que necesita a gimnasia rítmica para poder ter competicións de alto nivel, unhas infraestructuras que non se poden executar no entorno da seca porque estaríamos facendo unha infraestructura da cal non poderíamos dar resposta a unha demanda histórica que son as alturas de gimnasia rítmica dada a afectación de costas. Por iso, para nós, o acantilado da Graña ten que ser esa zona. A candidata nacionalista anunciou tamén que o Concello leva tempo negociando co Arcebispado a compra da antiga Escola Infantil de Campelo para convertela nun espazo polivalente.